rich man with $1 million or $2 million. I'd live in a penthouse in a room with a view. And if I were handsome, no way it could happen, 'cause dreams do come true. I wouldn't have nothing if I didn't have you. Wouldn't have nothing if I didn't have. Wouldn't have nothing if I didn't have. Wouldn't have nothing. Can I tell you something? For years I... A colaboración a este nuevo certamen da Ruta da Tapa. En especial hai que volver a agradecer a colaboración do Concello da Guarda e a Consellería de Comercio, porque desde a primeira ruta que se puxo en marcha tanto no Pincho como a Tapa, aquí están, siguen estando, e nos consta que o apoio é total neste tipo de actividades. Agradecer tamén a implicación como non de Caixa Nova, desde que estamos no colectivo tamén colaboran con nos, e agradecer. Voltamos a ter con nos tamén a colaboración dun patrocinador de altura como é Marqués de Foja, Adegas Marqués de Foja, que no anterior proxecto as sensacións foron moi boas e decidimos volver a pedir a súa colaboración. Eles, sin dúbida ninguna, quixeron estar. Agradecer tamén a presencia de Carlos, porque hoxe tocaba estar por Lugo, pero non quería perder este tapas, polo que se viu así nunha primeira impresión vai ser a cousa bastante reñida. A temática é a mesma, o procedimento é o mesmo, os clientes entran nos locales, piden, acompañando a consumición que queiran, piden a tapa por valor dun euro, un prezo simbólico, e logo pois a valorarán e nos dirán cual é o merecido gañador. Todos aqueles que participen e cubran toda a ruta pois levarán un bagul de Marqués de Vitoz, aqueles negocios que queiran pois dispoñer do viño e facelo degustar os seus clientes de todos os negocios, levará o nome do local, a tapa que pon e os seus ingredientes. Case todos, porque hai algún que non o quixemos por, porque é un ingrediente común que todos o temos nas nosas tapas, e creo que parte do éxito desta ruta se sincroniza. Pouco que decir, non? Aparte de bonito paraíso, eu sempre, utilizo alguna cousa curiosa que hai por aí para sacarle punta ás cousas, non? Este ano, desde logo, hai unha que a mí me agrada personalmente, que é a de CR7, evidentemente. Tengo os colores que tengo, que son os mesmos colores que os de Manolo, e, por tanto, que hai unha tapa que está en CR7, pois, non sei, alguén terá que dicir por qué, o mellor é para polemizar. Eu tamén, como estamos en época de eleccións, pois, aparte das eleccións, Madrid Barcelona, o Deportivo Centro, e estas cousas máis. En definitiva, isto é unha broma. O importante desta cuestión é que estamos na terceira ruta da tapa, no verán Pincho, no inverno tapa, debe ser que é máis copiosa e hai que ganar máis enerxías para o tempo que corre, e que a verdade ten sido un éxito os outros anos e vai a ser seguido sendo un éxito estes anos, este ano que estamos. Que isto ten xenerado unha certa movida, entre comillas, de que outra xente de outros concellos limítrofes e non tan limítrofes ven a facer tanto a ruta do Pincho como a ruta da tapa, e ao final nos está dando a coñecer, iba a decir na hostelería ou na gastronomía menor, pero ni siquiera eu quero quitarlo así, que sea tapas, que sea Pincho, non significa que non teña tanto ou máis mérito que se fora un plato de esos non potentes. Agora coa iniciativa, as ideas, porque isto hai que recordar que xurdeu xa hai 3 anos, e que o importante non é únicamente que a idea xurdira, senón que a idea foi crecendo, foi se mantendo, e como decía o alcalde antes, nos tempos difíciles que corren, pois iso é moi meritorio. Por tanto, agradecer ao esforzo de coordinación, de maduración dunha idea, de traballo nesa idea para que, os logros están aí, o que se dinamiza a nosa vila coa ruta da tapa e coa ruta do Pincho está aí, e, por tanto, agradecemento a
En segundo lugar, agradecer tamén a todos aqueles que participan nesta idea, os establecementos da Guarda e do Rosal, porque ao final son eles os que traballan, os que idean, os que están aí detrás das mesas, tratando coa xente e pondo día a día a labor importantísima que fai que a Guarda sexa coñecida a nivel gastronómico. Agradecerlle a eles a labor que fan día a día porque é moi meritoria e moi importante. Claro, pode colaborar a Ruta do Pincho con Guarda, pode compartir experiencias, sensacións, alegrías, moito traballo. Queríamos tamén desas bodegas volver a repetir e compartir con todos vos esta nova proposta culinaria que facedes para a Guardia do Rosal. Agradeceros a todos vos que máis a Ado tamén, que participades nesta nova ruta etapa, que o noso viño poda acompañarnos e apoiarnos nesta nova proposta culinaria para todos os paralelos das entrañas. Simplemente iso.